Estamos aquí para defender un sistema público de pensión que permita una vida digna a las personas jubiladas de hoy y a las que vayan detrás, a nuestras hijas, a nuestros nietos. O PP pretende hacer oír los sordos al clamor social que exige pensión digna. Ahora quieren vendernos un acuerdo que se recogerá los tratamientos o suba las pensiones, como si con eso se solucionaran los graves problemas que trouxeron as reformas da pensión do 2011 e 2013, e as reformas laborais, e as políticas económicas e sociais aplicadas, como se a nosa loita fora só pola suba de 10 euros na pensión. Non, estamos aquí por moito máis que iso. Estamos para exigir un sistema público de pensión que garanta unhas pensións dignas para todas e todos, para que haya cobra hoy y para que haya cobre en el futuro. La solución no está en los orzamentos del Estado, está en la derogación de estas reformas de las pensiones y la eliminación de la política económica y laboral de las reformas laborales, que serán pobreza e explotación laboral. Desde el gobierno de Rajoy pretenden hacernos creer que las pensiones públicas no son viables y que hay que completarlas con ahorro e pensións privadas. Non caiamos na trampa. É a administración a que debe garantir unhas pensións públicas dignas. E pode facelo. Non é só un problema económico que nos vive. Só é precisa vontade política. O sistema público de pensións en Galiza, ou mesmamente, o sistema público galego é posible, fiable e capaz por si mesmo. As sucesivas reformas aprobadas, tanto polo PSOE no 2011 como polo PP no 2013, complican cada vez máis o acceso ás pensións contributivas. Diminúen as cuantías das pensións que caen a cede ao sistema e atrasa a idade atendida da xubilación. Así, máis da metade das pensións galegas son inferiores ao salario mínimo. E temos as pensións máis baixas do Estado español. E mesmo de Castiga convocamos unha folga xeral no 2011 mentre o PP de Comisións Obreiras aprobaba a reforma de Zapatero. E se non seguimos denunciados, se non seguimos a loitar, veremos como é o factor de sustentabilidade do que veñen de suspender a súa entrada en vigor, chegará e poderá reducir a un 20% as futuras pensiones, a conta das mentiras sobre o aumento da esperanza de vida, xa que canto máis maiores sexamos, pensión máis pobres teremos. O sistema público de pensións é unha conquista da clase traballadora a través de décadas de loita, e a través da loita como temos que evitar que non a volve. Por iso seguimos movilizándonos. Por iso, hoxe, volvemos a estar na rúa reclamando que as pensións públicas, as hoxe e as de mañán, sexan dignas e se poida acceder a elas en equidade e sen obstáculos. Por iso, a CIGA convoca folga xeral para o vindeiro 19 de xullo. E ali estaremos. Ali estará o colectivo de xubiladas e pensionistas da CIGA. Ali estaremos a clase traballadora enteira, da man do sindicato combativo que nos defende. A folga xeral é a arma máis poderosa que temos para defender as pensións públicas. Non poden mirar para outro lado, non poden ignorar o clamor social por unhas pensións dignas que, canalizado na folga xeral, é a mellor defensa ante a próxima reforma que están a cocer no chamado Pacto de Toledo. As medidas anunciadas nos orzamentos non son máis que falsas. Mentre non se derroben as reformas dos 2011 e 2013,
seguirá o rumbo das pensiones. Por iso, coa CIGA na rúa, a loita continúa. Por iso, a folga será o 19 de xullo. Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Desemprego, precariedade, pobreza, recorte de servicios públicos, recorte de prestación e subsidios, ataque reiterado contra a pensión, represión e cada vez máis autoritarismo. Diante deste panorama, o movemento obreiro temos unha responsabilidade. Somos a última línea de trincheiras para defendernos como povo frente ao soqueo o que nos someten os poderosos. No caso concreto do noso país de Galicia, a CIGA ten unha importantísima responsabilidade por varios motivos. Porque somos a primeira forza sindical en afiliación, somos a primeira forza en implantación, en capacidade de movilización. Na comarca de Vigo somos a primeira forza tamén en representación sindical e estamos a moi poucos delegados e delegadas de ser a primeira forza en todo o país. Por iso temos que actuar en consecuencia, con determinación de seguir sendo motor de resposta dos traballadores e das traballadoras, das persoas desempregadas, dos pensionistas, na mocedade emigrada, do povo en xeral. Nos enfrentamos a unha brutal ofensiva que, coa disculpa da crise, só persigue empobrecer a maioría social que nos representamos para seguir a engordar a unha minoría cada vez máis rica, a unha minoría cada vez máis poderosa. E vemos como o desemprego insoportable nos últimos anos se suma un fenómeno decrecente que é a precarización nas condicións laborais e o empobrecimento dos salarios e das pensións. Vemos como figuras como as empresas multiservicios se converten nun cabalo de Troia para fragmentar aínda máis o mundo do traballo, rompendo co principio clásico de a igual traballo, igual salario, e impoñendo unhas condicións aínda máis duras, aínda máis precarias. Trátase do mesmo objetivo que persiguen as sus contratacións en cadena ou os falsos autónomos. O capital precisa explotarnos máis e máis para seguir a multiplicar os seus beneficios. Non lles importa o máis mínimo se os salarios non nos permiten sobrevivir. Hai un excedente de man de obra e cun desemprego dun 20%, e sempre haberá que, por desesperación, acepte un salario máis baixo que o anterior. Vemos, pois, como no centro desta ofensiva está sempre o salario directo ou o salario indirecto, reducindo o que cobramos ou facendo que traballemos máis por menos diñeiro. Tamén desmantelando e avanzando na privatización dos servizos públicos esenciais, financiados a través dos nosos impostos e, polo tanto, tamén gracias á riqueza que nos creamos con o noso traballo. No ensino, na sanidade, pero tamén na xustiza, en outros servicios, cada vez menos persoal, menos medios, e cada vez unha intención máis clara de facernos pagar dúas veces a través de falsos copagos ou aumento de taxas. En esa disputa contra os nosos salarios, incluso tamén o ataque contra as pensións públicas, como nos estamos manifestando aquí hoxe, e que ninguén se equivoque, o que está en xogo non son as que as pensións se empobrezcan, o que está en xogo é que exista un sistema público de pensión que nos permita subsistir cando rematemos a nosa vida laboral activa. O do infame 0,25%, ou tamén do infame factor de sustentabilidade, co que queren facer que vivir máis anos nos obriga a ter menos pensións, é só a punta do iceberg. O que queren acabar coas pensións públicas ou reducirlas a súa mínima expresión para obrigarnos a pagar, quen poida facelo, un plan privado de pensións para beneficios exclusivamente dos bancos. Por iso que non tragamos ca subida ridícula que agora promete o Partido Popular. A conclusión a que podemos chegar é ben clara: ou eles ou nós. Ou gaña o capital, os empresarios e a banca, ou gañamos nós, a clase traballadora, as clases populares, en resumen, o pobo.
E diante desa disyuntiva, na CIGA apostamos sin dúbida, sin medos e con total determinación pola convocatoria dunha folga xeral para o próximo 19 de xuño. E facémolo dende a certeza de que hai condicións para esa xornada sexa un éxito e, sobre todo, que como clase traballadora, como temos dito moitas veces, non temos nada que perder. Nada que perder e todo, todo por gañar. Dende a confianza de que seremos capaces de sumar moitos miles de traballadores e traballadoras, pero sobre todo sabendo que non podemos estar cos brazos caídos. Unha folga xeral para decir basta, para plantarlles cara con contundencia aos gobernos da dereita e da patronal, para recuperar os dereitos que nos roubaron, pero tamén para avanzar na conquista de mellores condicións de vida e de traballo, e para avanzar colectivamente para unha Galiza con empregos, con salarios e con pensións dignas. Nada do que hoxe temos, ningún dereito, ningún, nos foi regalado. E todo, absolutamente todo, foi resultado da loita da clase traballadora ao longo da historia. E nese camiño, a folga xeral do próximo 19 de xuño é unha oportunidade histórica. Paremos o país para frenar o saqueo antisocial. Paremos as empresas, paremos as fábricas para volver a demostrar que toda a riqueza que existe creámola nos con o noso traballo. E paremos para exercer a nosa dignidade colectiva, para revolvernos contra a injustiza que nos afoga. E para iso, compañeros e compañeras, sen medo, confiemos na nosa capacidade como clase traballadora. Avante, que a folga xeral, viva a Galiza Feira Socialista! ¡Viva!